Boas noites, humanos. Son Nocacea Caerulescens, para os amigos, a raíña do heavy metal. Sí, mentres outras plantas andan por aí tomando sol, bebendo auga mineral, facendo a fotosíntese, eu póñome fina a metais pesados. Níquel pola mañá, cadmio para merendar e zinc para dormir como un bebé radioactivo. Son basicamente o equivalente vexetal dun festival de rock duro, pero sen resaca. A xente di, non toques iso que é tóxico. E eu digo, pásamo, que ainda me queda un anquillo para máis. As miñas curmasas coles só dan gases. Eu dou biorremediación, meu rei. Son a prova vivinte de que a familia non te define. Todos os meus parentes son ensaladas. Eu son limpeza industrial de solo con raíz e clorofila. E ollo, que non só sobrevivo ao veleno, gardo dentro como se fosen Pokémons e logo utilizo para combatir contra os meus competidores. Níquel, escóllote a ti! Zinc, utiliza o ataque tóxico! Os científicos míranme e din, ai que riquiña, pero para que serve? Eu digo, meu rei, saco metais do solo e nin cobro por hora, máis barata que unha retroescavadora. Imagina plantacións enteiras de nós, campos brillantes devorando residuos, como se o planeta fixese detox, pero sen suar nin ir ao gimnasio, que suar non é nada eco-friendly, O gracioso é que son pequena, discreta, frágil, a xente pasa por o meu lado e casi nin me ve. Eu aí con medio quilo de zinc no corpo, máis metal que Iron Maiden no 84, eu son a verdadeira heavy metal. Así que lembra, non subestimes a unha planta por ser pequeniña ou frágil, non sabes se está absorbendo luz solar ou preparando o próximo concerto tóxico metal fitorremediador do século. Hasta logo, humanos, saúde, rock and roll e biorremediación.